Despois desta etapa final de dedicación á preparación da proba de acceso á universidade, chegou o momento de tomar esa decisión que dende fai algún tempo xa ver meditando. Que camiño elixir para esta nova etapa universitaria? Chegou o momento de decidir que queres ser. A Universidade de Santiago de Compostela quere invitarte a que veñas a ser nos seus campus universitarios en dúas cidades milenarias, Lugo e Santiago de Compostela, nas que encontrarás ese ambiente universitario que moitas veces soñaches para vivir unha experiencia vital inesquecible. Para facilitar os trámites administrativos, queremos adiantarche como vai ser a preinscrición e a matrícula na USC. O proceso de preinscrición é común para as tres universidades do Sistema Universitario Galego e faise a través da plataforma NERTA, que tamén xestiona as probas de acceso á universidade, as PAU de Galicia. En NERTA, elixes facer a preinscrición e indicas as túas credenciais. A continuación, elixes solicitudes e engadir, co que se abre unha nova pantalla para empezar o proceso. Nesta pantalla tes que indicar se queres recibir información do acceso ao Sistema Universitario Galego por correo electrónico. Isto é importante porque se non marcas esta opción terás que estar sempre consultando a plataforma NERTA para coñecer as novidades que poidan producirse. Selecciona o campus no que desexas facer as túas xestións, tamén terás que indicar a cota por a que solicitas praza. O alumnado que accede coas PAU pertence á cota xeral, pero tamén pode haber persoas que acceden pola cota de titulados universitarios, probas de maiores de 25, probas de maiores de 45. Ademais, pode haber estudiantes da cota xeral que tamén pertencen ás cotas de titulados, deportistas ou persoas con discapacidade. Se pertences á cota xeral e tamén estás en algunha destas cotas, podes marcalas por se coa túa cualificación non alcanza para entrar pola cota xeral e é suficiente para algunha desas cotas, de titulados, deportistas ou persoas con discapacidade. A continuación, marcas gravar e pasas á seguinte pantalla na que podes indicar por orde os grados que queres solicitar. Nesta pantalla vas engadindo por orde os graos solicitados. Se xa solicitaches os dous primeiros graos, por exemplo, Medicina e Administración e Dirección de Empresas, aparece o que vas elixir de número 3. Elixes universidade, elixes campus e, finalmente, titulación nos despregables correspondentes e marcas gravar para que se abra a solicitude do grao que queres engadir en cuarto lugar. Nesta mesma pantalla, na parte dereita de cada grao solicitado, aparece a posibilidade de eliminalo da solicitude ou modificalo. Tamén permite cambiar a orden sen ter que repetir todo o proceso. Podes eliminar a preinscrición que estás facendo no cadrado que está na parte final marcando eliminar preinscrición. Se non desexas solicitar o terceiro grao que seleccionaches, ou xa gravaches o máximo de 5 distintos ou completaches hasta 10 con repeticións, en vez de gravar tes que indicar no botón do extremo inferior esquerdo finalizar. Se xa finalizaches a preinscrición, cando entres en solicitudes, aparecerá unha pantalla cos datos da túa preinscrición. Podes xerar impreso de preinscrición e se aínda non pechou o prazo tamén podes modificar ou eliminar esa preinscrición. Unha vez finalizada a preinscrición, cada vez que entres en resultados, podes ver a solicitude realizada coa nota de admisión para cada grao. Ademais, cando empece o proceso de asignación de prazas, ao entrar en resultados, podes ver a túa situación para cada grao concreto. Podes ver o estado, se está pechado, en espera, convocado ou liberado, a túa nota de admisión para cada un dos solicitados e outras dúas columnas. Unha columna que indica se desexas continuar na lista de espera e outra columna na que podes ver información máis detallada sobre a túa posición en cada unha dos graos solicitados. Neste exemplo, podes matricularte na que solicitaches, na titulación que solicitaches en cuarto lugar, porque estás convocado, ou esperar
polas que solicitaches con maior prioridade e que estás en espera. Ten en conta que na columna "Continuar na lista de espera", por defecto figura non, e, polo tanto, se queres seguir en lista de espera de algunha das titulacións que solicitaches con maior prioridade que a asignada, debes marcar e cambiar non por sí. Nesta mesma pantalla, se pinchas na parte dereita de cada grao, en posición, dáche a información do último convocado e a súa nota de admisión, e a nosa posición co que podemos facernos unha idea máis precisa das posibilidades que temos de poder matricularnos nesa titulación antes de decidir que facer. Por exemplo, se consultas a túa posición para a terceira titulación solicitada, vemos que hai 50 prazas, das que 39 son para a cota xeral. As prazas restantes corresponden a outras cotas, titulados, deportistas, persoas con discapacidade, maiores de 25 a maiores de 45. Tamén nos di que o último convocado foi o número 48, posiblemente porque, aínda que só hai 39 prazas, xa se sabe que hai cotas que non ten solicitudes e, polo tanto, acumúlanse a cota xeral. Tamén nos di que o último convocado ten unha nota de admisión de 10,772. Vemos que o solicitante, que se chama Luís, ten un número 260 da lista de espera. Hai 212 solicitantes entre os dous, e Luís ten unha nota de admisión de 780. Con esta información podemos tomar unha decisión máis fundada, pero en todo caso podemos esperar mentres non peche de arriba. Vamos ver unha situación máis xeral e explicamos todas. Supoñamos a seguinte situación. A primeira titulación solicitada está pechada. Xa están cubertas todas as prazas e a CIU só convocará aos seguintes da lista de espera se hai anulacións. Neste caso, se che sigue interesando continuar nesa lista de espera, debes marcar sí en continuar en lista de espera, pero actuar como se non tiveras opción a ela. A CIU convocarate se chegan as anulacións ata a túa nota de admisión, independentemente de cal sexa a túa situación nese momento. A segunda está en espera. Quere dicir que xa están convocados para matricularse un número de estudiantes suficiente para cubrir todas as prazas, con nota de admisión superior á túa, pero, neste caso, aínda non está pechada porque non está claro que se vayan a matricular todos os convocados, pois algúns están en espera nun grao que solicitaron con maior preferencia. Neste caso, se sigues interesado, debes marcar sí en continuar en lista de espera e non matricularte na que estás convocado. Na terceira estás convocado. Quere dicir que podes matricularse xa non queres seguir esperando pola segunda, na que estás en espera. Como a segunda aínda non está pechada, como acabamos de comentar, podes marcar sí en continuar en lista de espera e non matricularte nesta terceira que será reservada para ti mentres non pechen todas as de arriba. Se te matriculas, seguirás na lista de espera da pechada, se marcaches continuar, pero xa desapareces da lista de espera de todas as que tiñas en espera. A cuarta e quinta están liberadas porque xa te podes matricular nunha titulación que solicitaches con maior prioridade. En resume, como debemos actuar? Se sigues estando interesado pola que está pechada, marcar sí en continuar en lista de espera, por se producen anulacións. Se xa non tes interese na pechada, deixa o non, ou se cambiaches así, volvo a marcar o non. Se queres esperar pola segunda na que estás en espera, marca sí en continuar en lista de espera e non te matricules na terceira, aínda que estás convocado, que seguirá reservada para ti mentres non pechen todas as de arriba. Se xa non queres esperar pola segunda, matricúlate na que estás convocado. Se marcaches sí continuar na lista da pechada e te matriculas na terceira, desapareces da lista de espera da segunda, pero chamarante para cambiar para a primeira se hai anulacións suficientes.
Con esta diapositiva iniciamos un resume deste proceso. Tes que facer a preinscrición a través da aplicación informática Nerta. Temos aí a dirección da páxina de inicio. Só é válida unha preinscrición. Se queremos facer unha nova solicitude dentro do plazo establecido, temos que anular a anterior ou modificar a que xa temos feita. Podes elixir 5 titulacións diferentes e completar con titulacións repetidas ata un máximo de 10 solicitudes. É fundamental o orde de preferencia que non podemos cambiar dende que acaba o prazo de solicitude. Cando vas incluíndo solicitudes, novos títulos, podes ver a convocatoria, a orde de preferencia, a cota, o código de titulación, o campus e a nota de admisión. Se nun chamamento calquera estás nesta situación, tes que ter claro que podes matricularte na titulación na que figuras convocado, pero entón xa non te poderás matricular na que figuras en espera. Se tes titulacións con maior preferencia en espera, podes marcar sí a continuar na lista de espera e se non te matriculas seguirás convocado nesa mesma titulación mentres non te convoquen nunha das de arriba ou figuren xa todas pechadas. Cando figuren todas pechadas terás que matricularte. En cada prazo podes ver a túa situación para cada grau. É importante ver cal é a túa situación para ter unha idea aproximada das posibilidades de que poidamos matricularnos, pero sempre podemos esperar. Podes confirmar que queres seguir en espera nas pechadas, pois hai anulacións suficientes para chegar á túa nota de admisión. Esta situación é similar á anterior. Podes matricularte na titulación na que figuras convocado, pero entón xa non te poderás matricular na que figuras en espera. Se non te matriculas e confirmas que queres continuar en lista de espera da que estás en espera, entón seguirás tendo reservada a cuarta titulación solicitada hasta que pechen todas as de arriba. Antes de matricularte, mira as posibilidades de matricularte nas que estás en espera. Podes confirmar que queres seguir en espera nas pechadas, pero se hai anulacións suficientes para chegar á túa nota de admisión. Agora sí, convocáronte na terceira e as dúas primeiras están pechadas. Agora tes que matricularte na terceira. Se sigues tendo interese en algunha das pechadas, podes marcar sí a continuar en lista de espera por se se producen anulacións. Agora chegou o momento de matricularse. Para matricularte, terás o enlace na páxina principal da Universidade de Santiago de Compostela, que te conducirá á páxina de matrícula. Nesta páxina tes explicacións e podes consultar unha guía, pero é un proceso moi sinxelo. Cando estés preparado, pinchas en formalizar a matrícula. Ao pinchar en formalizar a matrícula, aparece esta nova pantalla e o proceso é moi fácil, pois xa te conduce ao grau para o que fuches convocado. Para calquera problema, na parte esquerda da pantalla tes o teléfono e correo electrónico da Oficina de Información Universitaria e do Centro de Atención a Usuarios da Universidade de Santiago de Compostela, que che axudarán a completar o proceso. Tamén tes información sobre os navegadores soportados. Terás que introducir o teu DNI ou documento equivalente e a data de nacemento, e seguir os pasos que podes ver na parte superior da pantalla. E marca seguinte para pasar á seguinte pantalla e empezar a matrícula. Despois deste pequeno agobio pola incerteza de como se facía a matrícula, seguro que o teu paso polo USC será unha experiencia vital inesquecible. Benvido ao USC. Un saúdo.